Un evento que ofrecerá todo tipo de opcións aptas para todas as idades e tamén todos os gustos. Imos amosarlles cal é a programación musical. Pois recuperar o que sería unha romaría, pero nese caso urbana, non? Porque se fai en Vilagarcía, pero sin perder a esencia do que era unha romería galega. Por iso vai haber moita tradición. Un evento que ofrecerá todo tipo de opcións aptas para todas as idades e tamén todos os gustos. Imos amosarlles cal é a programación musical. A tarde, ás 6, xa empezan os concertos, na parte de aquí de abaixo. Empezaremos cos Demos da Petaca, que é un cuarteto de música tradicional con preto de 20 anos de traxectoria e música do país achegada á raíz máis popular. Seguidamente teremos os Tres Pesos, é un trío de Felisa Segade, Estevo Lamas e Xosé Antón Ferreira, e son tres xeitos de facer a nosa música e tres caras da mesma moeda con un proxecto e un soño. Están vinculados a dúcias de proxectos culturais e animaránnos a bailar. Despois teremos a Ardentía, un grupo tradicional galego nacido nos 90 en Vigo, e para rematar temos a Tanto nos ten, onde as letras dos seus temas, a parte das tradicionais, tamén son propias, onde o escarnio e o saber popular complementan aos ritmos bailables como pasodobles, muiñeiras, foxtrós. Obradoiros, xantar, música, danza e moitas cousas máis, aínda que dende a organización retan a cumprir un obxectivo. Este ano queremos batir un récord. O ano pasado recollemos exactamente 10 latas do chan ao rematar o festival, que nós estábamos mirando uns para outros como dicindo, non, nos han engañado, xa que ia agotar. Entón queremos saber se chegamos a 9 latas nada máis. O que quero decir, vai haber contenedores por todos os lados, vai haber sitios onde deixar ese lixo, e queremos, este é un parque precioso, é un parque que hai que usar, reivindicar, utilizar, pero vamos a intentar que sea un parque limpo, antes, durante e despois do concerto, non? O colectivo Pés de Barro encargarase un ano máis deste evento en colaboración coa Concellería de Cultura da cidade.